Flores, fotógrafo, invitados, oficiante, noivos e moitas vaguas. Todos os ingredientes apuntaban a que o 10 de outubro de 2021 a mezquita acollía unha boda. Ninguén agardaba que o que ali se celebraba era unha estafa. Os preparativos para o suposto enlace matrimonial comezaron o 30 de xullo de 2021. Ese día, os noivos procedentes de Tarrasa encargaron a un negocio de Verín a confección de 2 traxes de boda e un de madriña por un custo de 2.804 euros. Só pagaron 1.204 euros. O resto comprometeronse a pagalo unha vez pasado o día, pero nunca máis. Así nolo conta Remedios Vaz, a dona do establecemento. Era o último día, tarde, a última hora, dixeron, mira, non temos hora de dinheiro disponible, veñen os nosos invitados da familia ora a boda, e vanos pagar, se dar regalo en dinheiro, e con eso vamos a pagar. Todo se é verdad, non me atreven a decirle que non. Remedios contanos que nunca sospeitou de nada e que eran todos uns profesionais do engano. A verdad, moi profesionales, porque ela cando viña a fazer as pruebas do vestido, puñese a falar por teléfono, e a min daba a sensación como que se tuvera unha empresa. A farsa chegou a tal punto que ese día leronse os votos, os noivos emocionáronse e chegaron a desfrutar da festa no restaurante cos seus amigos. Pero o día seguinte, unha vez máis, esfumáronse deixando tamén o dono do bar co banquete a medio pagar. Todo apunta a que o fixeron para quedarse coa marxe de beneficios dos agasallos. Agora foron condenados polo penal a 1 ano de cárcere por un delito de estafa ao simular a súa boda, unha pena que finalmente quedou suspendida. Con todo, si terán que pagar a débeda pendente, que ascende a 3.596 euros. Ao final, sí que lle saiu cara a boda. Pois, dende logo, porque aínda hai moita xente, querida Alba, como nos adiantabas antes, agardando a cobrar, non? Si, aquí foi onde tivo lugar esa boda en outubro de 2021. A parella chegou a estafar máis de 3.500 euros a varios negocios de aquí a Ourense. Este no que nos atopamos estafaron máis de 2.000. Estamos co José, que é o propietario. José, como foi o engano? Como comezou? Pois nada, aquí chegounos unha parella, como chegan decenas delas ao cabo do ano, pedíndonos, bueno, falando que habían oído falar moi ben de nós, darnos as instalacións, darnos a comida, e que querían, pois, falar do tema, non? Entonces eu fixen un menú de prueba de boda, quedaron encantados, viron as instalacións, gustáronlle, e entonces o que se fixo foi pois pasar o día seguinte a facer un contrato, como fago con todas as bodas que se fan. Entonces pidinlle un anticipo de 1.500 euros, eles aceptaron, e o día seguinte viñeron, firmámolo, e pa diante, pa diante. E cando comezaron as sospeitas, José? Pois o propio día da boda. A ver, sí que é certo que primeiro a boda era para ser moi grande, despois empezou a diminuir, bueno, pois aquel día, o día da boda, pois xa vimos que non había xente da familia, co cal un pouco sospeitoso. E o día seguinte reclamades o diñeiro que falta e que vos din? Claro, o día seguinte, que normalmente en hostelería primeiro fais o servicio e despois cobras, non? Eu había cobrado os primeiros 1.500 euros do contrato, a súa correspondiente factura, e o día seguinte fixemos as contas de todo o que faltaba, eles estaban totalmente de acordo, fixenlle a factura, puxeronlleme pendiente de pago e firmaron, non? Con idea de volver ao día seguinte a pagala. O día seguinte pois xa non apareceron. E 5 anos despois continuamos agardando por eses cartos. Continuamos agardando, pero bueno, onte tuvemos un juicio onde salimos positivamente amparados e nos vannos a pagar, bueno, a través do xulgado. E que pode estar detrás desta estafa? Tamén os agasallos dos invitados? É algo a ter en conta? Pois claro, eu creo, a miña opinión é que si, a idea deles era, sendo moitos invitados da súa familia, pois que sacarían unha boa parte para que lucrarse, claro, creo que era a idea fundamental de eles. Pois este é o testemunho de José. Lembramos, a parella xa foi condeada a pagar o importe da débeda, pero como vedes, os presudicados continúan agardando polos seus cartos.